Ola a todas e todos, somos o Grupo Queimada, un día máis no canal onde habitan as letras. O vídeo de hoxe trata sobre as mulleres na historia. Para gravar este vídeo utilizamos dous libros que vos recomendamos encarecidamente para disfrutar en familia e descubrir a moitísimas mulleres ilustres a través da historia. Os libros que escollimos foron Las chicas son de ciencias, no que podemos coñecer a 25 mulleres científicas que cambiaron o mundo. E tamén escollimos Las chicas son guerreras, no que coñecemos a 26 mulleres rebeldes que tamén lle deron unha volta ao mundo no que vivían. Ambos libros foron escritos por Irene Cívico e Sergio Parra e ilustrados por Nuria Aparicio. O máis interesante destes dous libros é que conteñen un montón de información sobre estas loitadoras e ilustracións preciosas como esta. Hoxe imos falar sobre Hipatia de Alejandría, a primeira muller científica da historia. Non se sabe o ano exacto do seu nacemento, pero se pensa que foi entre o 355 ou 370 despois de Cristo en Exipto. O nome Hipatia significa a máis grande. Cando Hipatia era pequena, gustáballe moito ler libros científicos na biblioteca do seu pai e era a única muller que tiña acceso a ela. Grazas á lectura de tantos libros, cando creceu, converteuse nunha gran matemática, filósofa, astrónoma e mestra. Tamén desfrutaba no seu tempo libre construindo diferentes inventos tecnolóxicos. Pero un día, no ano 415, mentres Hipatia volvía a casa despois de dar clase, foi asasinada por un grupo relixioso, os cristiáns, xa que non creían na ciencia. Hipatia converteuse así nunha mártir da ciencia. Isto quere dicir que deu a súa vida por defender as súas crenzas, polo que é admirada en todo o mundo grazas á súa valentía. Antes de morrer, Hipatia deduciu que a Terra non era o centro do universo. Senón que esta xiraba xunto aos demais planetas ao redor do Sol. Ademais, existe un asteroide e incluso un cráter na Lúa que teñe o nome de Hipatia no seu honor, xa que esta merece estar sempre entre as estrelas. Hipatia foi un exemplo a seguir para moitas outras mulleres científicas, como, por exemplo, Grace Hopper, María Teresa Toral e Xiaolan Wu. É importante lembrar o lema de Hipatia, o cal é defende o teu dereito a pensar, porque pensar de xeito erróneo é incluso mellor que non pensar. E ata aquí a historia de Hipatia de Alejandría, a primeira muller científica da historia. Rosa Parks naceu o 4 de febreiro do ano 1913 en Tuskegee, unha cidade que pertence ao estado de Alabama, en Estados Unidos.
Ela é coñecida como a muller que se negou a ceder o seu asento no bus. Un día, como de costume, estaba agardando o autobús na parada en Montgomery para volver á súa casa. Cando entrou, sentouse, como era obrigatorio naquel entonces, nos asentos que estaban reservados para as persoas de cor. Todo isto aconteceu no ano 1955 e por estes tempos en moitos lugares públicos existían separacións para a xente de cor e a xente branca, sen que non podían estar xuntos. Chegou un punto no que o autobús encheuse, polo que o conductor mandoulle ás persoas negras que se levantasen para que a xente branca puidera sentarse no seu lugar, xa que ao parecer merecían no máis. Rosa Parks negouse rotundamente ás súas ordes. E debido a este comportamento, que foi visto como rebelde, tivo que pasar unha noite no calabozo e, ademais, pagar $14 de multa. Este suceso impulsou moitísimas manifestacións ao longo de todo o país, nas que se loitaba pola defensa dos dereitos civís, é dicir, os dereitos das persoas negras. Rosa Parks foi quen prendeu a chama destes movementos e Martin Luther King foi o detonante, abrindo paso cara á liberdade, cara aos dereitos civís. Ao final, conseguiron aquilo que máis desexaban, a igualdade sin discriminación. Tan importante foi, dito suceso, que Parks ten a súa propia estatua no Salón Nacional de Estatuas do Capitolio de Washington, en Estados Unidos, dedicada a esculturas estadounidenses preeminentes. A súa estatua atópase xunto a de Sojourner Truth, unha das primeiras mulleres negras que loitaron en contra da escravitude do país. No ano 1988, outorgáronlle a Medalla de Honra do Congreso, o cal é o maior premio que pode recibir un cidadán ou cidadá en Estados Unidos. O lema de Parks é «Só quero que se me lembre como unha persoa que quería ser libre». E así é como remata a historia de Rosa Parks, a muller que se negou a ceder o seu asento no bus, converténdose nun símbolo da resistencia ante a segregación racial en todo o mundo.